Saúdos, como están? O sector turístico segue caendo sen freos e non hai visos de que a cousa vai a mellorar. A última proba son os datos de ocupación de outubro, que hoxe facía públicos Hostelería Compostela. No mes pasado a ocupación situouse no 54%, 6 puntos menos que no mesmo mes de 2011. De xeito parello, Lavacolla perdeu un 18% de pasaxeiros. María, que chegaron máis viaxeiros internacionais. A pesar de que outubro adoitaba ser un bo mes para o turismo de Santiago, a crise estáse a notar e moito. E que a ocupación media o mes pasado foi dun 54%, lonxe do 60% acadado no mesmo mes de 2011 e a anos luz do 76% do ano santo de 2010. As únicas que logran capear o temporal son as pensións, que suben 5 puntos en comparación con outubro do ano pasado. Pero en Hostelería Compostela non só preocupan estas cifras, senón tamén as de rendabilidade hoteleira. Segundo a Ser Álvarez, os prezos medios non deixan de caer, o que pode provocar que os empresarios non poidan manter o seu persoal. Esta caída continuada da demanda, porque é unha caída que ven xa de varios meses, e esta caída continuada no prezo medio pode hipotecar de algún xeito pois a continuidade destos equipos de traballo que son os que conseguen que o nivel de satisfacción dos turistas que visitan Santiago de Compostela sexa dos máis altos de España e de Europa. Por se fora pouco, o número de usuarios de Lavacolla caeu en outubro un 18%, malia o aumento de viaxeiros internacionais. E por iso que os hostaleiros insisten na necesidade de mudar o sistema aeroportuario galego con máis conexións ao estranxeiro. Segundo aseguran, o exemplo de que están a fracasar as políticas postas en marcha ata agora atopámolo na terminal de Porto. Boas conexións directas con numerosos destinos, frecuencias boas deses avións que voan aos diferentes destinos e bo prezo, porque iso é o que busca o cliente. Tanto como galegos como os que veñen de fora a Galicia é o que procuran, non? E aí é onde estaba a gañar a batalla totalmente o aeroporto do Porto. Un aeroporto que este ano vai a superar os 6 millóns de viaxeiros, cando hai uns anos os tres aeroportos galegos duplicaban o nivel de viaxeiros do Porto, mentres que este ano os tres aeroportos galegos se chegan aos 4 millóns de viaxeiros. Para mostra un botón, mentres que Galicia conta con 6 conexións con países estranxeiros, Porto ofrece agora ata 72 voos. De aí que de Hostelería Compostela cada vez sexan máis os grupos internacionais que nos visitan, que entran por Portugal. O próximo venres entrarán en vigor algunhas modificacións na rede de transporte urbano que se suman ás que se empezaron a aplicar no pasado mes de febreiro. O concelleiro de Mobilidade, Albino Vázquez Aldrei, explicou que estes cambios responden ás demandas cidadás e tamén ás necesidades que van xurdindo en Compostela. Novos cambios na rede de transporte urbano de Compostela froito do estudo de mobilidade que fixo o Concello e tamén das suxestións que os cidadáns lle están remitindo a Tusa vía internet. O concelleiro Albino Vázquez Aldrei deu hoxe conta deses cambios que lle afectan a un total de 6 liñas. Unha delas é a circular de Fontiñas, a C11, que agora chegará ao novo centro comercial das Cancelas. É unha idea proposta por parte incluso dos propios centros comerciais, no sentido de que se crean sinerxias sempre entre os dous centros comerciais e esta línea unirá ambos centros comenzando ás 7 menos cuarto da mañán hasta as 11 da noite. As liñas C2 e C4, que teñen saída e chegada na estación de autobuses e pasan por Vite e Fontiñas, aumentan o seu horario e empezan a funcionar ás 6:30 da mañá, unha hora antes que agora. No caso da liña C5, con saída e chegada en Costa Vella, a novidade é que haberá servizos os sábados pola tarde e cada 60 minutos. Modificacións tamén na liña 8, que vai do tanatorio de Boisaca a Vidán, e que pasa de 32 expedicións diarias a 18, porque segundo o Concello moitos dos autobuses ían prácticamente baleiros. Por último, a liña P2, que vai da estación de autobuses a Ortoño, mudará o seu percorrido para pasar pola rotonda de Vidán. Todas estas novidades entrarán en vigor o próximo venres. En unha semana sumaráselle outra máis, o paso da liña 6 pola estación de ferrocarril. Este xoves irá a Xunta de Goberno local o convenio pechado xa con Adif para que o autobús, a liña 6, entre na estación do tren. Este tamén é un cambio importante porque nos vai permitir que funcione mellor a intermodalidade.
Que os usuarios do ferrocarril pois, teñan un servicio de autobús urbano desde a propia estación de tren. Empezará a funcionar posiblemente pois, na semana que ven. O concelleiro de Mobilidade aproveitou para anunciar que antes de que remate o ano, Tusa contratará unha aplicación informática que nos permitirá recibir no móvil toda a información que aparece nos postes das paradas de autobús. O obxectivo é que o sistema entre en funcionamento no primeiro semestre do ano. Por certo que o concelleiro de Mobilidade tamén lle preguntamos hoxe polo funcionamento da nova zona hora no contorno da Praza de Abasto. Xa saben que a principal novidade é que só se pode estar aparcado unha hora e para obter outro tícket para a mesma zona teñen que pasar alo menos 2 horas. Segundo Albino Vázquez Aldrei, o sistema está dando bons resultados. É moita xente que está de acordo co sistema. De todas maneiras, os datos que recibo diariamente, incluso esta semana pasada, estamos pasando pois, cada 2 horas, cada 3 horas, pois en principio non hai, os usuarios non están, digamos, os opereros que están aí traballando non están presentando queixas, o sea, relativamente está funcionando o sistema. Empeza a haber rotación, que ese é un tema que tenemos que ir vendo pouco a pouco, que hasta ahora non había, pero empeza a haber rotación. A semana pasada empezaba a haber plazas de aparcamento baleiras. Faltan só 2 días para que abra as súas portas o Centro Comercial das Cancelas e a concelleira de Emprego quixo hoxe salientar o labor de intermediación laboral que o seu departamento levou a cabo cas empresas que estarán presentes nesa gran superficie. Paula Prado explicou que a Axencia Local de Colocación xestionou máis de 500 postos de traballo, un tercio do total. Para iso, tivo que avaliar máis de 30.000 currículums. O Centro Comercial das Cancelas supuxo a creación de 1.500 empregos e 500 deles foron xestionados polo Concello a través da Axencia Local de Colocación. O dato daba esta mañá a edil Paula Prado que non pode estar máis satisfeita polo traballo desenvolvido dende esa entidade, que non chega ao ano de vida. A axencia colaborou con 40 das empresas implantadas na gran superficie ás que lle fixo chegar cerca de 3.500 dos 30.600 currículums recibidos, un proceso de selección que as firmas agradecen. A xente se está presentando absolutamente a todas as ofertas que hai, non sempre coincide o perfil que está buscando a empresa co perfil da persoa demandante de emprego. Por iso é moi importante que o servicio de intermediación sexa bo, porque as empresas, claro, se nos lle mandamos, imaginade, 30 e tantos mil currículums, pois, lóxicamente, non lle estamos facendo ningunha labor. O que pretenden as empresas é que lle mandemos os currículums que máis se axeitan os perfiles que están buscando. De aí o éxito da Axencia Local de Colocación. A marxe das Cancelas, a Axencia Local de Emprego xestionou case 300 postos de traballo de 50 empresas durante a Feira Internacional de Emprego e de forma individual, 26 empresas recurriron á entidade para contratar a 45 persoas. Outras cifras que avalan o éxito deste instrumento son os da páxina web da Axencia, que dende a súa posta en marcha en xullo sumou preto de 110.000 usuarios distintos e 263.000 visitas. Ademais, a través do portal recibíronse máis de 2 millóns de consultas. E o PSOE levará ao próximo pleno unha moción na que insta o goberno local a adoptar medidas que contribúan a evitar os desafiuzamentos en Compostela. Os socialistas entenden que os concellos deben poñer da súa parte para que ningún cidadán perda a súa casa mentres non se aprobe unha reforma da lei hipotecaria. En Galicia prodúcense 17 desafiuzamentos diarios e máis de 9.000 familias perderon a súa casa dende o inicio da crise. Con estes datos na man, o PSOE presentou hoxe a moción que levará ao próximo pleno para reclamar a implicación do Concello no que xa é un auténtico drama social. A concelleira Mar Martín, que recoñeceu que os partidos políticos non souberon reaccionar a tempo para frear os desafiuzamentos, entende que os gobernos locais tamén poden loitar contra os abusos da actual lei hipotecaria. Proponemos que mentras non entre en vigor a nova lei, o goberno local exixirá ás entidades financeiras unha moratoria na execución dos desafiuzamentos no termo municipal de Santiago ás familias cuyos ingresos sexan inferiores a 2,5% ás veces o IPREM.
É unha medida que se está adoptando en moitos concellos e queremos que tamén desde o Concello de Santiago nos unamos a ellas. Os socialistas queren que o Concello engada nos seus contratos cos bancos unha cláusula que estableza que se a entidade executa un desafiuzamento, o acordo queda rescindido de inmediato. Na moción, o PSOE aposta tamén pola creación dunha comisión de apoio ás familias en risco de perderan as súas casas e por aumentar a partida orzamentaria de emerxencia social para atender os afectados polos desafiuzamentos. En todo caso, Mar Martín recoñece que a solución deste drama pasa pola modificación da lei hipotecaria tal e como lembrou o PSOE ten proposto no Congreso dos Deputados. Pois deste asunto tamén falou a concelleira de Benestar Social. Paula Prado entende que o Concello pouco pode facer para frear os desafiuzamentos, porque para iso son precisas medidas, dixo, de máis alto nivel. Estamos traballando máis na liña de axudar as persoas a salir do problema. Eu creo que hai que tomar medidas de máis alto nivel que os concellos as que os concellos non chegamos, como é unha modificación da lei hipotecaria, pero é unha modificación que ten moitas aristas. Como vos podedes imaginar, hai moitísimas circunstancias que influen na dación en pago, porque o que non se pode xerar unha situación de inseguridade xurídica. E todo isto na véspera dunha xornada de folga xeral convocada de xeito unánime por todos os sindicatos. Hoxe quixemos coñecer se os composteláns están polo labor de sumárense ao paro. Isto é o que nos contaron. Yo es que no trabajo, pero sí la apoyo. Sí, porque hai que mejorar isto de alguna manera. Sí, eu apoio a folga, é máis bon a facela tamén. Por qué? Porque non me parece xusto o que está pasando aquí. Non temos outra cousa que facer, entonces o único que podemos facer é folga, porque non hai outra maneira de protestar, é unha maneira de protestar. É negativo, eu diría que é un error grande, porque xa estamos como se dice, unha época de crisis, é aumentar máis aínda. E xa como ter fame é aumentar máis a fame. Porque a situación está todo o tiempo en contra de los trabajadores e nos están machacando. Non estou de acordo en que cando algo non se apoia, non? Pois que segue unha ditadura de hai que facelo porque sí, e venga, vamos a facer todo de folga, vamos a pechar todo, vamos a... Que sí, que están mirando por nosos dereitos e que moitas veces teñen razón, certo, pero moitas outras non. Non estou a favor de que a xente que está a favor diga é folga xeral e pechamos todo porque nos dá a gana. Pues me parece moi bien, que la hagan e a ver se conseguimos algo, si no, vamos moi mal. Yo non estou trabajando ahora, pero sí que la apoyo, pues por todo o recorte que hai e porque non hai trabajo, porque ahora mismo vengo de la asistenta, debo 3 meses de casa. Regresamos ao Pazo de Raxoi, onde o concelleiro Francisco Noia presentaba o programa de conciliación Campamentos Abertos de Nadal. As actividades chegarán a 8 centros socioculturais de Compostela, 4 deles, e isto é novidade, serán do rural. Dende o próximo venres e ata o 5 de decembro estará aberto o prazo de inscrición nos campamentos abertos de Nadal, a proposta da Concellería de Centros Socioculturais para facilitar a conciliación familiar durante as próximas festas. Trátase dun programa educativo que se desenvolverá nas mañás dos días 26, 27 e 28 de decembro e 2, 3 e 4 de xaneiro. As actividades dirixidas a nenos de entre 4 e 12 anos serán nos centros de Víteo, Ensanche, Conxo e Fontiñas e por primeira vez en 4 centros do rural. Foi unha aposta que o ano pasado na Navidad non se fixo e dicimos que habría que facelo, fíxose no verán, foi un éxito rotundo, onde en 4 centros do rural metéronse 123 rapaces. Este ano tamén volves a facer en 4 centros do urbano, que iso xa era máis tradicional, xa os meus devanceiros xa facían as conciliacións no urbano, pero por primeira vez levouse o rural, non? Visto o éxito do Nadal, este ano faise outra vez, do verán, este ano faise no Nadal o mesmo. No caso do Centro de Figueiras é a Asociación de Veciños Novaxeira a que organiza as actividades e o Concello limítase a colaborar co colectivo. O prezo do programa é de 30 euros se os nenos van ás actividades de 8 da mañá a 3 da tarde e de 20 euros para a xornada reducida de 9:30 da mañá a 2 da tarde. Ademais, haberá descontos para irmáns e para familias numerosas e os pais en situación de desemprego non terán que pagar nada. En total, ofértanse 210 prazas fronte ás 100 do ano pasado.
Noutra orde de cousas, Francisco Nolla deu conta hoxe da aprobación das subvencións para as asociacións de veciños. 43 colectivos veciñais beneficiaránse da axuda este ano e deles 24 recibirán a subvención máxima de 2.000 euros. A partida total para as subvencións subiu dos 55.000 euros do ano pasado ata os 72.000 euros. Achegar os máis grandes da literatura, da poesía ou da música ao público máis difícil, o adolescente. Este é o traballo de Ricardo Frazer, que hoxe puxo en escena no Colexio Peleteiro as obras Tempestades e Generación del 27. A través dunha mestura de teatralidade, cercanía e trucos de maxia, o actor arxentino leva ao escenario a Shakespeare, Vivaldi, Federico García Lorca ou Salvador Dalí. Non é pequeno o labor de Ricardo Frazer, un artista arxentino que leva case 30 anos achegando o mellor das artes, da literatura ou da música aos máis novos. A través de dúas obras de teatro, Tempestades e Generación del 27, este actor e mago é quen de achegar aos adolescentes os máis importantes movementos culturais da historia. Un público que, segundo o artista, ten moitas inquedanzas, aínda que non as exprese. Le digo a los profesores, mire, los más rebeldes, pónmelos delante a primera fila. Estos rebeldes, ¿no? delante, bien cerca. Y casi siempre son los que se quedan a hablar conmigo. Y hablan del conflicto de vocación sobre todo. Yo dejo que ellos hablen, qué les ha gustado y tal, más allá de los textos o la poesía que después les llegará de otra forma, y dirán, oye, mira, esto lo he escuchado. Se quedan con la vocación, el futuro de ellos. Yo que también quiero hacer algo. Se han despertado vocaciones de teatro. E que, segundo o artista arxentino, a importancia das súas representacións non está só en que os adolescentes amosen interese pola literatura, senón tamén en transmitir a súa particular maneira de sentir as artes. Para iso, Ricardo Frazer utiliza todo tipo de ferramentas para entrar de cheo nos rapaces. A música, o humor e mesmo a maxia son canles cas que conecta cos adolescentes. Desta vez foron os rapaces do Colexio Peleteiros que se achegaron á literatura deste xeito tan ameno. ¿Qué pasa? Es verdad. Pues reprimamos esta fiera condición. Esta furia. Por si alguna vez soñamos. Sí, haremos. E tomen nota agora das suxestións pro seu tempo libre que lles achegamos na nosa axenda cultural. Imos coñecer tamén as previsións do tempo para os vindeiros días que nos achegan dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos con intervalos anubrados e ventos frouxos do leste-sueste, con intervalos moderados nas zonas de montaña. As temperaturas subirán entre lixeira e moderadamente. Nos xoves os ceos estarán pouco anubrados agás no sueste, onde mesmo podería caer algunha chuvia illada. As temperaturas subirán e os ventos soprarán frouxos do leste-sueste. Pero o venres agárdanse ceos con intervalos anubrados e con algúns chuvascos dispersos. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas baixarán. Os ventos soprarán de compoñente sur con intensidade entre feble e moderada. Mañá en Santiago teremos ceos con nubes medias e altas entrando durante a tarde. O vento será frouxo do sueste e as temperaturas manteránse sen cambios, salvo lixeiros ascensos nas mínimas.
Os ceos presentarán nubes de tipo medio alto no xoves e o vento será frouxo do sueste durante toda a xornada. As temperaturas mínimas subirán tanto nas máximas como nas mínimas. No venres, os ceos presentarán intervalos anubrados con posibilidade de algún chubasco ocasional. O vento será do sur, moderado pola mañá e frouxo pola tarde, e as temperaturas baixarán. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron hoxe as novas unhas felicitacións de cumpleanos e regresamos nun minuto co preguntoiro hoxe ca voceira do Goberno local con Paula Prado, non se movan.